Mentres en Madrid se está a negociar o convenio de grandes almacéns, en Vilagarcía os traballadores do Alcampo celebraron esta mañá unha concentración ás portas do centro comercial. O novo convenio afectaría a empresas como a súa e a outras como Carrefour, El Corte Inglés ou Leroy Merlin. Estamos a falar dunhas 250.000 persoas en todo o Estado. Reclaman que nese novo convenio as súas subas salariais se produzan segundo o IPC. Consideran que a proposta da patronal é insuficiente. Que no noso novo convenio se equipare a suba salarial ao IPC, porque todos sabemos o que está pasando cos prezos nos últimos tempos, e a subida salarial que nos están ofrecendo é irrisoria. A CIGA engade outras reivindicacións, por exemplo, non están de acordo coa incorporación ao convenio dos contratos fixos discontinuos porque, segundo defenden, só serven para precarizar aínda máis o sector. Estamos en desacordo cos novos contratos de fixos discontinuos que están intentando meter no convenio e con que intenten privatizar as pensións, cando xa con noso soldo todos os meses estamos colaborando para a hucha ou o peto das pensións. Aproveitan tamén para denunciar que tampouco se está avanzando en medidas de conciliación familiar, sabendo que os contratos son de luns a sábado e que, aínda por riba, hai domingos e festivos nos que se permite a apertura deste tipo de superficies. Creemos que non estamos a pedir nada que non sexa o noso, sobre todo cando, gracias ao noso esforzo, as nosas empresas están mellorando os seus márgenes e beneficios ano tras ano. Mentres a CIGA senta na mesa de negociación do convenio para todo o Estado, aproveita tamén para reclamar de novo un convenio galego pro sector.